José Ángel Vázquez Barquero recuerda al grupo de gobierno que el único responsable de la situación urbanística de la ciudad es el Partido Popular. El portavoz del Grupo Municipal Socialista sigue denunciando el modelo de urbanismo por el que apuestan los populares y pone como ejemplo los accesos que está construyendo la Xunta en el Chúo. Que a urbanización dos accesos ao Chou remata nunha rúa, a rúa Portalón do Casar, con dous niveis. Un dos cales chega ao primeiro piso das vivendas que están inmediatamente próximas, como se pode ver nesta fotografía. Esta é a maneira de facer urbanismo do Partido Popular na nosa cidade. E esta é a magnífica urbanización para a cal pedíanlle ao Pleno unha modificación de crédito. Vázquez Barquero denuncia también el chantaje político que está haciendo el grupo de gobierno al PSOE y asegura que sí hay herramientas técnicas y administrativas para desarrollar los proyectos estratégicos de la ciudad, aunque el PXOM no esté aprobado. Que son eles, que é o Partido Popular, o que bloquea os proxectos da cidade. Porque son eles os que bloquean o proxecto da estación intermodal, son eles os que bloquean o proxecto da ronda termal, son eles os que bloquean o proxecto do Centro de Interpretación de Eiras Vedras, son eles o que bloquean os proxectos que teñen que ver ca rede de centros sanitarios.